Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía María se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Unha das melloras máis importantes e, desde logo, a máis gratificante do último medio século foi o avance da cobertura sanitaria galega no campo e na cidade. Quedan atrás os tempos en que a maioría da poboación se amañaba como podía con remedios da casa, herdados de pais a fillos, co ímprobo traballo dos moi escasos médicos rurais, e cando a cousa era grave, co acerto de ter aforrado doa a doa para unha doenza grave. Non era extraño que, ante calquera contrariedade na lotería da vida ou calquera falla da fortuna, atopáramos consolo naquilo de o importante é ter saúde. E xa non había médicos daquela, cando eu era rapaza non había médicos. Había moita xente nas casas enferma e non iban. Agora máis ou menos están un día ou dos enfermos e lévanos a clínica, unha clínica para que os examinen, pero antes non. Que primeiro ainda estaban na casa a ver se con un remedio, a ver se con outro remedio, a ver se poñían ben, pero cando xa non había máis remedio, xa había que ir ao médico. Pois había os que ir buscar nun cabalo, que non había carretera hasta as aldeas, que había camiños de pedra. O médico viña a andar, desde Boiro, ou en bicicleta ou a andar, non había coches. En los primeros tiempos fui en bicicleta y volví en bicicleta. Cuando ya mejoró un poco la cosa, fui en velomotor. Después terminé yendo en Vespa. A min casualmente, cando morreu a miña hermana, morreu dos meningitis. E fomos buscar o médico á mañán, cabesta, chamalle Don Benino. Ai, deso moito. Antes morría a xente, por falta de cuidado. O médico. E non ven hasta a tarde. Porque chovía moito e non se quixo mollar. E veu á noite e xa non tuvo remedio. Pois non había ambulancias como agora, nin nada deso, nin coches, nin nada. E levábamos, chamámoslle unha aparelloa, unha ancarella, entre 4, entre 2, ou entre 4. Era unha de madeira, non? Unhas veces, cando a cousa era mala, mandaban o que eu levase para Santiago, pero iso era moi poucas veces. Iso era xa cando tarde. Iso era tarde, porque iso valía cartos. Que non había seguridade social. Había que pagar o médico, os enterros, e a xente temblaba cada vez que pensaba que podía... É que as epidemias que acababan de pasar, porque cando eu me criei acababa de pasar a peste bubónica. E despois había os outros paisanos normalmente arrendaban o médico. O noso médico que tiñamos que íbamos a él eran cartos, pagalle todos os días, o que o día que ibas pagaba a consulta, listo. Daban uns ferrados de X kilos de trigo ou de maíz ou de centeno, e por ese tiña o médico pago todo o ano. Pagaban en cartos, sí. Os que nos tiña iba a buscar. Que no ayuntamento mellor había un par de médicos que tiñan un sueldo xa polo ayuntamento, eso me entendí. Pero despois había a mellor algún particular máis por aí que traballaba, podía ir a consultas particulares. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. As enfermedades daquela, os meningitis xa eran.
O tifos tamén. A fiebre tifos tuvo a miña hermana. Caiu o pelo todo. E despois veio o pelo, pero iso tamén era unha enfermedade mala. E despois veu nos anos... nos anos 30, aí xa me acordo perfectamente, a tisis, a tuberculosis. A do pulmón, que antes había moita enfermedade de silicotes que iban á mina, silicosis. Tamén. Que foi unha verdadeira epidemia. Houve aldeas como parroquias como Lens en Ames, que houve que dar desierta. Morría a xente tuberculosa toda. Dios mío, o que tiña xa, lle tiñas pánico. Eu non lle tuve porque tiña unhas amigas que morreron 2 irmás. E había familias que a morrer ya 2 e 3 personas. Meu pai morreu un hermano que lle contagiou a muller. E non houve remedio. E iso que era unha casa que podían comprar medicinas e todo, que non lle faltou de nada, pero non había adelantos e os cartos non curan a xente. O tifus, que tamén enterrábanse xente da mesma aldea. Fun algúns enterros xa daquela que me mandaba meu pai, e 2 personas ou 3 na mesma aldea. A miña nai naceu sin o tabique nasal. Entonces, de neniña, operouna un médico de aquí de Santiago, que viña sendo o pai do que fora o rector da universidade, Suárez Núñez. Dice, é que vai o médico, non é que está mal da orina. Está mal da orina, e non ten así, dabanlle, e morría, pois a xente morrían reventados. Entonces, fixéralle un paladar de ouro para que na comida non se lle viñera pola nariz. Teño a Emilio moi maliño na cama. Era o que ten, pois non sei, pero está moi maliño. Entón eu collín un termómetro e fun con ela. Puxen o termómetro e tiña 40 de fiebre. Houben de morrer de diteria. Estábamos aquí no Piro, e quen me salvou a vida foi don José Raviña. E dixo, pois este niño había que ponerle la penicilina. Eu xa non respiraba ben, que se facía... xa afogaba. Miña mamaiña, pobriña, desde o Piro hasta Santiago correndo como unha bicicleta, porque non había coches. E ela, pois chegou a tempo para me dar a medicina. Sabes onde iban a buscar a penicilina? A un bar, que me acordo. Iban a buscala a un bar en Orense. Doa, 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 eres costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Porque me acordo que aquí en Loureiro había unha señora que tamén estaba do pulmón, e ela, pois, facíalle un xarabe cunhas ervas, cunhas plantas que tiñan que ir meus tíos a buscalas. Ela sabía de un día sabía, e facíalle ese xarabiño, e esa señoriña viveu moitos anos con ese xarabe que lle facía a miña abuela. Bueno, o que é o papel de estaza, que agora está non o teño visto, é un tabancho de sebo, das terneras, e quentiño puñían aquí no peito e aquilo. Había unhas erviñas que lle chamaban malvelas, e esas cocíamolas ou con agua, o que tiña leite con leite, o que non tiña, pois con agua fervida e azúcar, e a garganta. E vaos tamén de eucalipto, pero sobre todo deso, porque che quentaba e puñíancho por aquí pola espalda. E despois, se tiñamos as amígdalas, collíamos follas de oliva e pisábamoslas moi pisadiñas, e entonces metíamolas nun trapiño e metíamolas en agua e apertábamolas e tomábamos aquela agua. Mira, o maciñeiro non che cobraba nada, pero tú dabaslle pois o que che parecía.
vez a meu pai mordeu nunha víbora. Trouxo a Santiago a papá a cabalo da besta. Tampouco non había medicinas, que hoxe mordete unha víbora e meu pai, mire que remedio lle dou o médico. Tuveron que enterralo 24 horas da cintura para baixo na terra. Me llaman para ver un bebé. Y claro, lo que el niño no tiene nada de importante, pero que tenía unas uñas en los pies y en las manos, sucias, largas. Eu curei unha gripe cun cuartillo de aguardiente. O remedio que fixen eu era para morrer instantáneo. Usted sabe o que fai? Claro que sei o que fai. Pois nos vamos a ver que pasa, a ver dentro un mes ou dentro un ano, que vai a pasar. Usted non sabe que aos nenos non se lle poden cortar as uñas porque ao mellor non falan. Miña nai, cando me veu, falaba solo, porque eu deslidiaba, levouse un susto de 1000 carajos, pero despois oleu ya ao ardente e mirou e veu a botella debaixo da cama e dixo, non che ten dúda, é unha borrachera, xa lle pasará. Que usted é o médico? Sí, son o médico e tal. Ai, é que mire, estamos moi preocupados. Señora, pero ábrame a porta que me estou poñendo perdido. Sí, pase. Dice, e que pasa? Pois que resulta que temos a porca preñada e queríamos saber se usted lle daba unha penicilina ou algo deso. Home, non me fastide, señora, chamo veterinario, non?